Forastocks Boiro pechou 3 días de promoción comercial cunha gran xornada no mercado municipal. Actividades para as familias, música e un sorteo de 300 euros en bonos AVE reuniron a centos de persoas arredor do comercio local. A campaña organizada pola Asociación Boirense de Empresas desenvolveuse entre o xoves e o sábado, con descontos e ofertas especiais nos establecementos participantes. A xornada de clausura comezou ás 11:30 da mañá no mercado municipal, con talleres infantís e un punto de información da AVE. Os clientes que fixeran compras durante a campaña puideron presentar os seus tickets para participar no sorteo. Entre os xoves, o venres e o sábado xa houve moita xente comprando e hoxe finaliza a campaña Forastocks con un concerto e o sorteo. Estamos moi contentos que están as calles ateigadas en Boiro, un día espléndido. Tuvemos moita sorte porque tanto o xoves como o venres estuvo un pouco nublado e iso animou a que a xente viñera a comprar porque non estaba día de playa. Durante a mañá tamén se repartiron 800 bolsas reutilizables da campaña da Xunta de Galicia O Comercio Compensa. A boa resposta do público fixo que as bolsas se esgotasen durante a xornada. Este é o paradigma, unha das actividades, das moitas actividades, máis de 500 actividades de dinamización comercial que desenvolvemos en colaboración con ese circuito de 56 centros comerciais abertos, coa súa figura profesionalizada cun xerente, e o que facemos é iso, pues, promover ese espírito, ese valor do comercio local durante todo o ano en esas 56 localidades, pero non só eso, tamén con campañas de formación e con outras axudas que prestamos tamén individuais ao comercio local de preto de 4 millóns de euros para mellorar a súa competitividade e que sea cada vez máis atractivo para o consumidor final. A partir da 1 do mediodía, a música de Andrea and the Black Cats puxo o ambiente a contorna do mercado municipal, onde se concentraron centos de persoas, especialmente familias. O comercio tradicional é fundamental para a nosa vila, supón unha inyección económica importante e é un porcentaje importante do noso sector productivo, pero xa non só económico, senón tamén de beleza nas rúas, non? Imagínese por Valdeiro todos os locales comerciales, como por exemplo pode ser nesta rúa principal, onde está teigada de locales comerciales e a vida que ten. Estamos vendo nestes momentos que estamos aquí a 1 da tarde, pois, as tendas abertas, a xente comprando, tamén intercalando, pois, tomando un café, tomando unha cerveza, pois, bueno, eu creo que para min o comercio local o é todo, non é a vida dun pobo. E a 1:30 chegaba un dos momentos máis agardados, o sorteo de 300 euros en bonos AVE. En apenas 2 horas canxeáronse 1.124 rifas, das que saíron 3 premios de 100 euros. Desde a Asociación Boirense de Empresas fa unha valoración positiva da campaña, tanto pola participación dos negocios como pola resposta da cidadanía durante os 3 días. Os outros anos xa levamos facendo, é unha campaña que lle gusta moito a todos os comercios e é verdad que este ano pois creo que foi o mellor que nunca, a verdad que participaron máis. A verdad que tuvemos moita suerte como che digo, con eso do tempo, de que non estuvo día de playa, e iso que fixo é que a xente pois viñara ás tendas a comprar. Forastocks Boiro dá así paso á seguinte gran iniciativa da asociación, Boiro Xoga, unha campaña seleccionada pola Xunta de Galicia entre as propostas extraordinarias de dinamización comercial deste ano.